Bos días, galegos, galegas e xente del mundo. Estou aquí esperando por un cliente, estaba escuitando mentes o radio, pero témese que, bueno, todas as semanas salen noticias, que eu non vexo moitas noticias. O das pensións, agora non hai para as pensións, bueno, os tipos que están cobrando a pensión, eles xa traballaron para ter o seu dinero aforrado, pero bueno, igual non hai. Igual non hai e vai salir dos traballadores e das empresas. Dinero non hai, pero aí atrás daban axudas que todos os días, bueno, ainda dan axudas de 200, 400 euros, xente que non traballa. Eu teño un amigo que dice, eu boto todo o mes a buscar onde hai axudas, pero a verdade vivo de puta madre, pero o tipo perde tempo a buscar as axudas que dan, pero dice que dan axudas, traballas 3 meses a ter dereitos, traballas tal, todo dereitos. De quen sale iso? Do traballador, do que está a traballar e do empresario. Aunque che vendan a moto os sindicatos ahora que non estaban de acordo, que se 2 puntos e 1 punto, se a puta madre que os pariu, outra mafia máis, fanche de traballar de puntos e é todo a mesma calalla, todo a mesma unión. Se non traballas, non generas, así que non hai diñeiro, non hai máis, os tipos que che vendan a moto. Agora non hai cartos, e para dar aos que non traballan, ten que sair de alguén, dos traballadores e das empresas, non hai máis, non hai máis. Logo, hai que facer, mira, o da luz, subo gasoil, subo o gas, sube todo, nadie protesta, nadie. Sí, suben, sí, un pouco, protestan un pouquiño, pero iso se estabiliza daqui a pouco, a luz seguido sube, nada. Os produtores pequenos están jodidos, non, jodidísimos. Por que? Porque a empresa grande é como o gobierno, aunque che suba un punto, como dicen os dos sindicatos, só che vai afectar un punto ou 2 puntos, entre moita xente é moito diñeiro, pero a empresa pequena que xa está jodida, non ten moito volumen, entón está jodida. A quen afecta isto? O empresario pequeno, sempre o pequeno. Se xente que estaba cobrando 400 euros mentre estudiaba, pois, a muxir vacas, ves que o leite non poden subir o precio, a muxir vacas para aforrar costes, ou sacar estiércol, ou esterco, ou merda de vaca, sacar a merda da vaca, non sei se saca a merda da vaca, ou pastar vacas. Así miran que o chollo é duro o chollo, e despois chegan a casa e poñense a estudiar para quitar unha carreira, pero non 400 eurinhos, 500 eurinhos, agora que? O empresario jodido. E a empresa grande, non vos preocupedes que esa non vai pichar, esa ten mecanismos, para non, cando hai que indemnizarte, xa ten mecanismos para que non cobres moito, e tú non te preocupes disso, que a empresa grande vai estar sempre respaldada, pero a pequena vai estar jodida. Pero moitos os que decides, non hai chollo, isto vai afectar moito a empresa pequena, moito, porque sube todo e non poden subir a mitad das cousas. Pero todos os que decides, como é, hostia, se non dá, pecha, se non dá, pecha, se non me dá para os meus dereitos, pecha, se non me dá para pagar o meu sueldo e ter os meus dereitos, pecha, ten razón, que pechen todas e ir traballar todos para a empresa grande. Xa veredes como xa o chollo, robós e máquinas da empresa grande, sabedes, caixeiros automáticos, sabedes o que é a empresa grande, vos sabedes o que é a empresa grande, tranquilos, que a vida é dura e máis que se vai por vos tranquilos. Veña, non hai máis preguntas, señoría.